Y hablando de estas ayudas de la Diputación y sobre todo del organismo provincial, porque en los últimos tiempos se está poniendo en duda, digamos, su futuro o si se debe pues reorganizar o reestructurar las diputaciones. ¿Qué piensa el PSOE de FN sobre este organismo? Bueno, nos levamos moito tempo pensando que as diputacións o que hai que facer é liquidalas directamente, non? Son uns organismos que é certo que son útiles e é certo que hoxe teñen a súa función, non? Porque son útiles porque manexan moitos cartos e porque distribúen os cartos nos concellos e os concellos nos permiten facer fundamentalmente ese tipo de obras de auga, de alcantarillado, de camiños que non teríamos capacidade por nós mesmos para facer, non? Pero iso non quere decir que señan imprescindibles, porque un se pode cepillar directamente as diputacións provinciais, os cartos, os moitos millóns de euros, moitísimos, que teñen as diputacións provinciais, transferirlos aos concellos e que señamos xa aos concellos os que teñamos cartos para facer esas obras, sin ter que ir á diputación ali a mendigar, a pedir, e en función de como lle callas ao presidente de turno, que che firmo ou non che firmo o convenio para facer unhas obras. Non, déame os cartos a min ao concello, que son o responsable de darlle auga, de darlle alcantarillado e de facerlle camiños aos veciños, e entón xa non terei que pedir nada, porque xa o concello terá cartos suficientes para poder facer esas obras. E despois, son unhas institucións totalmente, non sei se decir, antidemocráticas, pero desde logo cunha democracia, unha legitimidade democrática de segundo rango, non? Aos alcaldes, aos concelleiros, aos diputados, incluso, os cidadáns os elixen directamente, non? Cantos cidadáns saben como se elixe o presidente da súa diputación provincial ou como se elixen os seus diputados provinciais? Non os elixen os cidadáns directamente, os eliximos os concelleiros nunha elección indirecta, normalmente controlada polos aparatos dos partidos, e acaba sendo diputado provincial aquel que o partido designa, porque os concelleiros van ali e o votan, non? Bueno, eu creo que é un modelo que efectivamente do século XIX, que non se corresponde para nada coa España democrática, totalmente afastado dos cidadáns, que non ten prácticamente ningún tipo de control, porque nin siquiera publicidade ten, porque prácticamente non sale nos medios, salvo para decir que vai facer tal cousa ou tal outra, que non hai ningún tipo de control riguroso sobre o que fan, e que pola contra manexan moitísimos millóns de euros e significan tamén un gasto moi importante, non? Porque ao final aquí todo o mundo fala dos privilexios dos diputados no Congreso, no Parlamento de Galicia, pero alguén sabe canto cobra un diputado provincial ou que tipo de condicións teñen os diputados provinciais? Bueno, pois son moi similares as que ten un diputado nas Cortes ou as que ten un diputado no Parlamento de Galicia, e evidentemente cun nivel de responsabilidade moitísimo menor. Aí sí que se poderían aforrar moitísimos cartos, moitísimos, sin que o sistema democrático ou a representación cidadá sufrise ningún tipo de impacto negativo, como si, por exemplo, sufriría, baixo o meu punto de vista, reducindo diputados no Parlamento de Galicia. Seguimos hablando de la Diputación porque hay un servicio, el de bomberos, en el que se podría comarcalizar aquí en Ferrol, y que parte de esa financiación pues correría a cargo de la Diputación. ¿Ve favorable el PSOE de FN que se comarcalice este servicio? Sí, nos o vemos moi favorable, así, falado en abstracto, que se comarcaliza o servicio de bombeiros o vemos moi positivo, non? De feito, cando Vicente Irisarri era alcalde de Ferrol, cando nos gobernábamos no Concello de Fene, creo que foi un momento no que un maior impulso se lle deu a este parque de bombeiros comarcal. Estivemos a punto de tocalo cos dedos. De feito, xa en todos os concellos da comarca aprobáramos un convenio pactado coa Diputación Provincial e coa Xunta de Galicia para poder facer realidade eso, que implicaba, recordo, a construción dun parque de bombeiros novo na zona de Leixa, entre Ferrol e Narón. Ferrol xa o tiña, Narón ten a obligación de telo, como todo o mundo sabe, pero non ten parque de bombeiros. Se faría ese parque novo, se incrementaría a plantilla de bombeiros para adaptalo ao novo territorio e, bueno, pois a parte que nos correspondería aos concellos que non temos obligación de ter ese parque de bombeiros, a cubrirían a Xunta e a Diputación Provincial en representación dos demais concellos. Ese convenio nos parecía ben, a necesidade de comarcalizar o servicio nos parece positiva, fundamentalmente porque é certo que o noso servicio o temos a día de hoxe, non? Pero é certo tamén que somos secundarios, é dicir, si Ferrol ten unha emerxencia e Ferrol ten parque de bombeiros propio, evidentemente a prioridade é Ferrol, non? Que é quen ten ese servizo municipal e quen coste ese servicio. Por lo tanto, a nos parece ben. Que vemos con preocupación e con todas as salvedades do mundo, porque o acordo é todavía recente no pleno de Ferrol, temos que estudiarlo con detalle e ver como afecta isto a Fene, non? Pero que vemos? Bueno, pois que ao final pode ser un certo acordo en precario, non? No sentido de que parece ser
que non vai implicar un novo parque de bombeiros, que é o que menos nos preocupa, porque entendemos que o da Gándara se pode mellorar, se pode solucionar moitas das deficiencias que ten neste momento, pero tamén vemos con certa preocupación que non se incremente o número de bombeiros, non? Que o parque siga cos mismos bombeiros que tiña ahora mismo para cubrir Ferrol, que con esa mesma plantilla ahora se lle vai a dar servicio a toda a comarca en igualdade de condicións que ao Concello de Ferrol, non? Quizás aí coxe un pouco o acordo e, bueno, e haberá que ver as condicións de financiamento do mesmo. Polo que teño entendido, os concellos da comarca seguimos cubertos pola Deputación Provincial e pola Xunta de Galicia e, polo tanto, nesa parte a nos parece un acordo razonable. En todo caso, nos, cando eso se xa sometido ao Pleno de FENE, se é así, o apoyaremos, porque todo aquilo que signifique comarcalizar servicios e que signifique compartir entre os concellos da ría a prestación dun servicio e, polo tanto, os costes dese servicio e, polo tanto, abaratar os costes que cada concello soporta para ofrecerlle ese servicios aos veciños e veciñas, a nos parece razonable, a mancomunidade nos parece un instrumento absolutamente favorable e que hai que potenciar todavía moito máis do que está e, polo tanto, nos aí sempre vamos a estar a favor do que se faga nese sentido. Seguimos hablando de la comarca porque hay un sector que también afecta pues, a toda la comarca, como es el naval. Se celebraba hace relativamente poco esa comisión sobre el dique flotante y salía de ella una conclusión y era que había que pedir permiso a la Unión Europea para la construcción de esa infraestructura, ¿no? Bueno, un paso más. ¿Cómo se ve eso desde el Partido Socialista, Fene? Bueno, nós o vemos como un escaqueo máis, non? É unha nova liña que se traza no futuro para chegar a ela e mentres vamos chegando a ela nos vamos pensando a seguinte excusa para poñer outra liña máis no futuro para chegar a ela, non? O do dique flotante é que é facilísimo. É tan fácil como que o Goberno de España nos presupostos do Estado consigne unha cantidade de cartos para poder facer esa infraestructura, nada máis. É máis, é tan fácil como que o Partido Popular cumpla a promesa electoral que fixo cos cidadáns de toda esta comarca, ou tan fácil como que o Partido Popular faga simplemente o que xa o Partido Socialista tiña enriba da mesa cando marchou do goberno e como xa dixo antes de marchar do goberno, que era consignar nos orzamentos do Estado, era a proposta do Partido Socialista, o 50% do coste dese dique flotante para que o outro 50% o consignas a Xunta de Galicia. E quero recordar que daquela non se fixo porque a Xunta de Galicia se negou a consignar ese 50%, porque Alberto Núñez Feijóo dixo que eso era unha competencia do Estado e que a súa función era reclamalo, pero poñer cartos que non. Ahora di que está a favor de poñer cartos. Claro, agora como o Goberno Central non quere, el di que sí que está a favor de poñer cartos. Bueno, pois, se xa a Xunta de Galicia quere poñer cartos para facelo, oye, que non xoguen a polibón e polimalo entre un e outro, senón que o Goberno de España faga o que ten que facer, que poñer esa parte ou o 100% o que queira nos presupostos xerais do Estado, e se pode facer, e que non maren coa Unión Europea, porque a Unión Europea é certo que ten certas restriccións para a construción e para os asteleiros dentro da ría de Ferrol, pero ten restriccións para a construción civil, non? Os asteleiros militares, que son públicos e que, polo tanto, non entran en competencia cos asteleiros privados do resto de Europa que fabrican infraestructuras civis, como non van a poder recibir axudas públicas para poder melloralos ou para poder equipalos? Claro que sí, pero se iso non está en dúbida en ningún momento, non? De feito, recordemos que cando o goberno de Aznar lle deu aquelas axudas que se consideraron ilegais a antiga Izar, a sanción da Unión Europea foi privatizar e sacar da empresa naval pública aos asteleiros civis, excepto a Astano e a Puerto Real, que froito dos acordos de Zapatero coa Unión Europea se conseguiu que quedasen dentro do sector público, como se reclamaba desde esta comarca. Pero as sancións sempre recaen sobre os asteleiros civis. A construción militar, que per se é pública, porque forma parte da defensa nacional, a construción militar sí pode recibir ese tipo de axudas. Por tanto, que non tiren bulos, que non maren a perdiz e que fagan o que teñan que facer xa, non máis. Por unha parte nos din que isto teñen dudas coa Unión Europea e por outra parte nos intentan convencer de que en FENI e en Ferrol, a pesar de ter ese veto para a construción civil hasta o ano 2005, se van a poder facer unhos floteles para Pemex, que é o máis civil e o buque menos militar que un pode pensar. E cando se pregunta a Alberto Núñez Feijóo como vai a facer compatible isto con ese veto da Unión Europea, nos di que, bueno, que a Unión Europea se lle pode engañar si a que encarga os floteles os floteles a Navantia en vez de ser Pemex é a Armada Mexicana porque son militares, non? O sea, él mismo nos reconoce
que vai poder engañar a Unión Europea, que eu teño moitas dúbidas de que eso seña así, pero que vai poder engañar a Unión Europea para facer un barco civil que sí que está estrictamente prohibido e non vai poder facer un dique flotante, é dicir, mellorar a infraestructura que teñen os hoteleiros militares públicos deste país. Hombre, eu creo que, insisto, é unha disculpa máis, como foi a de poñer a data desta reunión despois das eleccións, para non decir antes das eleccións que o dique flotante non se iba a facer, e para seguir todavía enredando máis e ir despistando, ir mareando a xente e aos representantes dos traballadores para que non nos mobilicemos e para que non reclamemos o que é xusto para Navantia. Pero o que é certo é que unha infraestructura barata que se pode facer simplemente con que metan nos orzamentos xerais do Estado unha cantidad de cartos que é prácticamente ridícula para o que son os orzamentos xerais do Estado, e que depende única e exclusivamente da vontade política do goberno de querer facelo ou non. Hablaba ahora de ese contrato, de ese acuerdo con Pemex. En el debate de investidura, el presidente Alberto Núñez Feijóo pues, volvía a recalcar la realidad de ese contrato. Bueno, espera que se confirme en la realidad, ¿no? A mí me gustaría, e o digo de verdade, ojalá ese contrato exista e ojalá eu vexa na grada de Fene e nas instalacións de Ferrol vexa facerse barcos para Pemex, non? Pero teño moitas dúbidas, non? Fundamentalmente de dous tipos. A primeira, que non se enseña o contrato, e a mí non me cuela que ese contrato seña confidencial, porque é certo que pode haber cláusulas de confidencialidade, por suposto. Ahora, si é confidencial, que fai Alberto Núñez Feijóo, que nin é representante de Navantia, nin é representante de Pemex, nin é membro do goberno de España, que fai Alberto Núñez Feijóo con ese contrato? É dicir, por que o pode ter el, ainda que seña presidente da Xunta, pero por que o pode ter el como presidente da Xunta sin formar parte nin de quen vai facer os barcos, nin de quen os encarga, e non o pode ter un diputado da oposición que ten o mismo rango parlamentario que o presidente da Xunta de Galicia, son diputados os dous? E en segundo lugar, eu podería entender con respecto ao contrato que haxa cláusulas de confidencialidade que non se podan coñecer, pero nós o único que lle pedimos a Feijóo é que nos enseñe o preámbulo do acordo, que nos enseñe a parte dispositiva, a parte na que se di para que se firma ese acordo. Pero tampouco se nos enseña eso, non? Por lo tanto, que non o queira enseñar, me xenera bastantes dúbidas. E en segundo lugar, me xenera dúbidas unha cuestión. Pemex é unha empresa pública, non é unha empresa privada, é unha empresa que pertenece ao goberno de México. E todo o mundo sabe, México é un país democrático, un país que funciona legalmente, diferente a España, pero cun réximen democrático. Todo o mundo sabe que unha empresa pública non axudica contratos a dedo. Unha empresa pública, cando ten que facer unha obra, fai un concurso público, pide ofertas a diferentes empresas e das que se axusten ao que se pide, a máis barata é a que se leva o contrato. Por lo tanto, nós o que queremos e o que desde México, máis ou menos o Partido Socialista se lle transmite, é que eses papeles secretos que Feijóo non quere enseñar, o que son realmente é simplemente un compromiso de que Pemex invitará a Navantia a ese concurso público no que se saquen a contratación e a concurso eses barcos. E logo a oferta de Navantia gañará ou non gañará, pero non é certo que os barcos estean a día de hoxe adxudicados a Navantia, como por certo moi ben sabe o comité de empresa e como se leva denunciando desde hai tempo. Ahora, insisto, ojalá eu poda ver eses barcos en Fene, porque serían unha boísima noticia que non tería ningún problema en recoñecerlle a Alberto Núñez Feijóo a súa xestión, porque sería futuro para esta comarca e futuro para uns traballadores que o necesitan moito e máis que ninguén prácticamente no conxunto do Estado, porque Ferrolterra é, como todos sabemos, das comarcas que máis paro ten en España e en Europa. Pues veremos a ver cómo evoluciona ese acuerdo. Iván Puentes, portavoz del Partido Socialista en Fene, muchas gracias por haber vuelto aquí a Espacio Abierto. Gracias a vos, boa tarde. Y a ustedes también, gracias por haber estado y por su atención. Nosotros nos vamos ya, muy buenas tardes.